Ola, que tal? Son Bolboreta. E por que estou aquí hoxe? Pois porque contoume un pasariño que nestes días, así que sabemos a todos sabedes, un pouco raros que estamos pasando, nos que temos que estar todos na casa, pois contáronme que os que mellor o estades facendo de todos, sodes vos, si, vos, os nenos e as nenas. Por eso, hoxe, quero dedicarvos un conto chileno, da autora María de la Luz Uribe. O conto titúlase O rei de papel. Espero que vos guste moito. Este conto di así. Unha tarde, de paseo, atopeime con un rei. Un rei magnífico, elegante, pero todo, enteiriño, de papel. Este rei, que me atopei facéndome unha gran venia, regaloume a súa coroa, que era tamén de papel. E díxome: esta é a miña xirafa. E xuntos nela o meu reino iremos a percorrer. E ala marchamos os dous. E era todo de papel. O primeiro que atopamos foi un enorme, inmenso boi que estaba tentando comerse a un sapo. Boi e sapo de papel. Despois pasamos por un túnel e ali dentro comenzou a chover. Gotiñas de ouro e prata, todas de papel. Entón o rei abriu o seu paraugas e eu abrigueime debaixo del. E díxome: non te preocupes, que non molla. Aquí todo é de papel. Despois dun longo paseo polo bosque de papel, por fin chegamos ao palacio. Máis fermoso non podía ser. Cheo de torres, de campás e de princesas. Princesas de papel. 10 princesiñas había, as 10 fillas deste rei, todas fortes, valentes e listas a máis non poder. Axudádesme a contalas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pero non eran 10. Oh, claro, falta esta. Falta a máis pequena de todas, a princesa Mabel. Mabel coidaba plantas e flores, todas de papel. E mentres tanto, as outras 9, tirando dun longo cordel, pechaban firme a porta, a gran porta de papel. Pero, por que tanto pechar portas? Pregunteille eu ao bo rei. Ai, Bolboreta, aquí todos somos de papel. Se queren, poden enrugarnos, poden rompernos e tirarnos e pisarnos, porque somos de papel. Eu, entendendo o gran problema, pensei, ata que... Claro, xa o teño! Dádeme asiña un pincel. Creo que eu podo salvar a este reino de papel.
de nome un pincel, pero papel. Papel onde escribir. Papel non atopei. Todo eran sillas, mesas, flores, mantéis de papel. Pero entón o rei deixoume a súa capa. E ali escribín un gran cartel. Coidado, non se rompa. Todo é de papel. E nomeárome salvadora deste reino de papel. E a piques estaba de rematar o conto, cando de súpeto chegou un vento enorme correndo, a todo correr. E saiu voando a capa do meu amigo rei. E tamén voou a porta e o cordel. E voaron as princesas listas, as princesas bravas, as princesas valentes. Voaron as princesiñas, as 10. E tamén a máis pequena, a que se chamaba Mabel. E voou o castelo que máis fermoso non podía ser. E tamén voou o boi, e voou o sapo, que ao final non o conseguiu comer, E voou a xirafa de papel. E voou o paraugas, e a chuvia coas botiñas de papel. E voou a miña coroa, a miña fermosa coroa de papel. E o meu amigo, o bo rei, voou tamén. E como agora sí que xa rematou o conto, pois eu tamén voei. E ata aquí o meu conto, O rei de papel. Espero que vos gustara moito. E agora, como casi estou a piques de despedirme, quero facelo contándovos un miniconto, un conto moi pequeniño, para que, si vos apetece, pois o aprendades, o fagades na casa e o contedes a quen vos apeteza. Este conto titúlase O peixiño de papel. E di así, atentos, porque o conto máis curto do mundo. Debusamos un peixiño nunha folla de papel. Pero coidado, porque se este peixiño se molla, convértese nunha folla. Pero non pasa nada, porque se o secamos a modiño, convértese outra vez en peixiño. Xa vos dixen que era o conto máis pequeno do mundo. Vou a contar outra vez, para que aprendades de memoria, vale? Atentos, Debusamos un peixiño nunha folla de papel. Pero coidado, porque se este peixiño se molla, convértese nunha folla. Pero se o secamos a modiño, convértese outra vez en peixiño. Máis rápido. Debusamos un peixiño nunha folla de papel. Pero cuidado, porque este peixiño se molla, convértese nunha folla. Pero non vos preocupedes, porque se secamos a modiño, convértese outra vez en peixiño. Debusamos un peixiño nunha folla de papel. Pero cuidado, porque este peixiño se molla, convértese nunha folla. Pero se secamos a modiño, convértese outra vez en peixiño. Xa. Sabedes que este é o conto máis pequeno do mundo, pero se queredes, pode ser o máis longo de todos. E como vedes, é moi doado de facer. Solo tedes que debuxar un peixiño, recortalo, colorealo, por atrás todo de verde, por adiante de cores, deixarlle unha pestañiña aquí para soseitar, e a contarlo a todo o mundo, que é moi chulo e moi divertido.
E agora sí xa, pois, despídome. Espero que vos gustara moito os meus contiños. E lembrade que dende Nigrán, paciencia, cariño e calma. E así entre todos venceremos. Un bico, unha aperta.